O paro foi masivo, tanto na hostelería, no comercio, nos polígonos, en todas as vilas da nosa comarca da Mariña. É un orgullo, Mariña loitando, Mariña en folga xeral, como ten que ser. Hoxe todas as persoas aquí presentes e máis aquelas que se cundan a folga pero non están nesta praza ou están nos arredor, estamos a escribir unha nova páxina na historia da nosa comarca. A Mariña está a vivir hoxe unha xornada de folga xeral, unha xornada de loita, unha xornada de reivindicación. É un orgullo ver como esta comarca, unha vez máis, volve a alzar a voz, volve a demostrar a súa capacidade de movilización, a súa capacidade de loitar unida para defender o que é un dereito, para reclamar o que nos negan. Estamos hoxe aquí xuntos, traballadores e traballadores da industria, do mar, do agro, dos servizos, da administración, pero tamén moitos e moitos autónomos, comerciantes, pequenos empresarios, e tamén demos apoio do noso futuro, o estudantado e dos nosos maiores. Isto é a Mariña Unida. Están aquí hoxe representados todos os sectores económicos que fan da nosa Mariña unha comarca rica en recursos, unha comarca activa, unha comarca viva e dinámica, unha comarca que é o motor industrial da provincia, que ten dous dos portos pesqueiros máis importantes do país, que ten un inmenso potencial forestal, que ten unha riqueza burgandeira, esteleiros, piscifactorías, serradoiros, e tento, tendo tanto como temos. Alguén se preguntará que facemos hoxe aquí. Pois ben, estamos aquí para protestar polo que non temos, polo que nos negaron durante décadas e o que nos queren quitar. Estamos aquí para denunciar os sucesivos gobernos de Madrid, gobernos que nunca excusa da instalación da maior industria da provincia foron quen de facer unha autoestrada que a comunicara con o resto do mundo. Gobernos de España que están en débeda ca Mariña. Están en débeda ca Mariña porque levan recadado inmensas cantidades que as cortas da seguridade e dos nosos impostos. Durante décadas, sin reverter absolutamente nada na Mariña, seguimos con estradas tercermundistas, co FEDE esmorecendo, o dique norte pechado a cal e canto. E xa non falemos das últimas mentiras do actual goberno do PSOE Unidas Podemos. O estatuto para as empresas electrointensivas onde está? A intervención de Alcoa pola Sepia onde está? Despois dun ano e medio de loita titánica dos compañeros e compañeras de Alcoa, de loita exemplar, despois de dúcias de movilizacións, o apoio de toda a comarca, despois de inapelables victorias nos tribunais, despois de todo iso, ven a ministra Maroto a decirnos que Alcoa non quere vender su fábrica de Lugo. Pero de onde xa esta señora? Por que nos toman? Pois entérese, señora ministra. Desde aquí dicimos que votaremos fora Alcoa e que as cubas ni se paran ni se pararán. Porque exiximos a intervención da planta de aluminio e imos conseguido. Porque esa é a solución. A intervención xa. Que só sabe sinalar co dedo acusador a Madrid. O goberno de Feijóo non quere asumir competencias e as que ten non as quere usar. Pouco a pouco vais elevando servizos que tanto nos custou conseguir. E así vemos como se perden servizos no hospital, como se reduce o número de persoal médico e de profesorado, como se volve a centralizar a administración,
facéndonos retroceder no tempo máis de medio século, como cando para todo había que sair da Mariña. O goberno da Xunta ten moito que dicir noutro conflito latente na comarca, un conflito que exemplifica o que pretende que sexamos, unha colonia na quinzar montes e mar de muiños eólicos, para exportar enerxía e elevarse os beneficios económicos, esnaquizando a nosa paisaxe, creando un novo problema a nosa flota pesqueira. O goberno de Feijó non deberá permitir que esas mesmas empresas que se enriquecen a nosa costa pechen as industrias de componentes eólicos. O caso de Vestas está sendo un novo exemplo de loita obreira, de dignidade, de orgullo, de clase. Compañeros e compañeras de Vestas, que non se venden por indemnizacións, porque o que queren é postos de traballo na nosa comarca, o que queren é traballar e non emigrar. Vestas non se pecha. Estamos hoxe aquí tamén tras berrar alto e claro. Estamos fartos, estamos ata as narices de escoitar contos e milongas. Estamos aburridos de que se mofen de nós. Non chega con mocións aprobadas por unanimidade. O que se vota aquí, hai que defenderlo alí. O que se vota na Mariña, hai que defenderlo en Madrid. O que se vota na Mariña, hai que defenderlo en Santiago. Ben, remando xa, con todo isto, estamos hoxe aquí e volveremos ás veces que faga falta, porque unha vez que dimos este paso, somos imparables, porque a Mariña unida é invencible, porque xa hai algo que sabemos é que a Mariña sálvase loitando. ¡Loitando!